Ola, amiguiños, nestas imágenes os mostramos o pobo de Mota do Marqués. Se os fixades ben, os daredes conta que a calidade das grabacións non é a mesma que os estamos a amosar nos nosos derradeiros vídeos. Isto débese a que estas imágenes foron gravadas fai máis dun ano, durante o cal melloramos os nosos equipos e tamén sumamos experiencia nesta actividade divulgativa. Pero o amosar os imágenes do noso arquivo débese a que na actualidade estánse a realizar obras de consolidación nestas ruínas da Igrexa do Salvador. Así que a mellor forma de ver o avance das obras é realizar unha comparativa entre imágenes antigas e outras recentes que os amosaremos a continuación. Fai máis dun ano atopamos estas ruínas cubertas de vegetación e con fendas que ameazaban con derruir a estrutura en calquera intre. Nese momento coñecimos a existencia dunha asociación chamada Arepa Mota 21 que estaba xuntando fondos para poder rehabilitar e consolidar a espadana desta igrexa. Aquí podedes ver o estado no que se atopaba. Realmente, examinando a zona, non podíamos deducir canto tempo máis aguantaría en pé, pero as expectativas non podían ser moi boas ao localizar en numerosos puntos fendas importantes. Un dos elementos que máis nos gusta deste lugar é este arco que encontramos en bo estado de conservación. Non vimos o mesmo na parte traseira da igrexa, onde queda pouco da estrutura. Mais de preto, puidemos comprobar o tamaño de algunhas das fendas na pedra, tanto na parte interior como na exterior. Aquí podedes ver como se atopaba o exterior da espadana. Estas imágenes xa son actuais e proceden da nosa Vispilla. Este é o castelo que se encontra un pouco máis arriba da igrexa, pero este castelo non é o tema deste vídeo, así que se vos interesa coñecer máis del, os deixamos o enlace na descripción. Desde esta altura pódese ver con claridade a reforma que se está levando a cabo nas ruínas desta igrexa, que é considerada a primeiro templo da localidade. Crese que foi construída no século XVI, pero foi reformado en séculos posteriores. A espadana, que é a peza enteira onde hai un oco para as campás, é do século XVII. Aquí podedes ver como se cubriron todas as fendas a perfección, o que garantizará unha estabilidade desta formosa estrutura e que se poida visitar sen ningún tipo de perigo. Como vedes, no interior xa non nos atopamos ningunha desas feridas xeradas polo paso dos séculos que tanto odiamos e tememos os amantes do antigo. Estas obras aínda non remataron, pero o resultado que xa podemos ver gustounos moito. Podedes deixarnos un comentario para coñecer a vosa opinión sobre a reparación desta igrexa. Queremos dar os nosos parabéns á Asociación Arepa Mota 21 polo esforzo e o gran traballo que están a realizar para recobrar e conservar o patrimonio de Mota do Marqués e animaros para que sigan con esa gran labor, xa que aínda queda moitísimo por facer.
Lanzamos un desexo ao aire que oxalá poidamos ver cumprido en pouco tempo. Consolidar e recuperar o castelo antes de que sexa tarde demais.